mistura complicada. Bueno, eu cando vostedes me digan, Podemos, sí? Bueno, pois, moi bo día a todas, a todos. Gracias, como sempre, por asistir a esta rolda de prensa, na que, bueno, queremos dar conta un pouco dos asuntos que pedimos incluirse na orde do día da próxima sesión plenaria, pero antes de entrar en materia, sí que me gustaría facer un par de apuntes. Pois casi como no chiste, unha mala e unha boa noticia, non? Respecto da mala, pois eu, en primeiro lugar, quero trasladar todo o meu apoio aos compañeiros e compañeiras do Partido Popular de Lalín, que no día de onte, unha vez máis, sufriron un ataque vandálico na súa sede. E desde aquí, pois, amosar todo o rexeitamento do Grupo Popular contra estes actos que se están repetindo, contra sedes do Partido Popular e que nos últimos tempos se están repetindo, con demasiada frecuencia, se me permiten tamén, cun preocupante silencio da esquerda galega ao respecto dos mesmos. Hoxe, xa pasando a parte boa, se cumpren 2 anos da victoria electoral de Alfonso Rueda, unha victoria que reflectiu a confianza firme que as galegas e os galegos teñen no goberno do Partido Popular de Galicia. Se Alfonso Rueda e todo o seu equipo teñen Galicia a calidade como lema, pois nos parece que por algo será. Afortunadamente, seguimos gozando dunha normalidade extraordinaria que nos permite estar centrado no importante. A Xunta segue aprobando orzamentos en tempo e forma para que Galicia siga avanzando en vivenda, avanzando en educación pública, en sanidade pública, en servicios sociais, en emprego, en investimentos que melloren a vida dos cidadáns. Eu confío en que o estilo Rueda siga vixente, polo ben que lle fai a Galicia e polo ben que lle fai as galegas e os galegos. Un estilo que se concreta na solvencia e no bo control das contas públicas, no impulso a vivenda pública, con esas 10.000 vivendas que se queren acadar antes de 2030, en políticas que reforzan o compromiso coa innovación e co emprendemento ou en máis investimentos para avances en infraestructura ou na mellora da mobilidade. E imos seguir traballando cada día para non defraudar esa confianza e para poñer sempre o foco nas prioridades das galegas e dos galegos. Pasando xa, ou volvendo xa á orde do día do pleno da vindeira semana, dende o Grupo Popular imos defender 2 proposicións non de lei de marcado interese económico e social. A primeira delas ten que ver co PERTE da nova economía da lingua e a reclamación ao Goberno Central da transferencia da totalidade dos fondos solicitados. Como saben, o obxectivo deste PERTE era aproveitar o potencial do castelán e das linguas cooficiais en áreas como a inteligencia artificial, a traducción, a divulgación cultural, a investigación ou a ciencia. E para ello, o Goberno Central anunciou un orzamento de 1.100 millóns de euros de investimento público. A Xunta, en colaboración coa Universidade de Santiago de Compostela, puxo en marcha o proxecto NOS, cun orzamento previsto de 15 millóns de euros. O executivo de Pedro Sánchez tan só fixo unha achega de 3,5 millóns, unha cantidade claramente insuficiente para un proxecto que aspira a situar o galego na sociedade e na economía digital. Así que o que lle pedimos é axilidade e que o compromiso se concrete con feitos. A segunda das proposicións non de lei ten que ver co rexeitamento ao recurso presentado polo Goberno de España contra o plan de choque da dependencia presentado pola Xunta. Así volvemos a denunciar este ataque aos dereitos de máis de 12.000 galegos. Propoñemos presentar alegacións e recursos ante o Tribunal Constitucional para defender as competencias que ten Galicia na xestión da dependencia. Reclamaremos unha vez máis, e xa perdemos a conta de cantas van, o abono da débeda pendente que ten coas galegas e os galegos en materia de dependencia e que, por fin, cofinancio o 50% que lle corresponde tal e como está establecido na normativa estatal. No relativo ao apartado de preguntas, ao Goberno, este pregunto céntrase en 3 cuestións que consideramos de máxima actualidade. A través dunha pregunta urxente, queremos saber as accións que está a adoptar a Xunta para reclamar ao Goberno de España que dé información precisa sobre o alcance da modificación do Regulamento Xeral de Costas. Esta urxencia ben motivada pola decisión do Executivo do señor Sánchez de modificar esta normativa sen previo aviso ás comunidades con competencias na xestión e ordenación do litoral nin ao sector afectado. Como saben, e gracias ao traballo denodado da Xunta e deste partido, pois esa Galicia está entre esas comunidades que ten competencias en materia
de litoral e lamentamos que unha vez máis o Goberno actúe de costas a costa galega. A segunda pregunta, neste caso xa ordinaria, é relativa aos investimentos realizados pola Xunta na muralla de Lugo nos últimos anos. E tamén preguntaremos polas principais liñas de axuda que o Goberno galego ten actualmente en marcha para apoiar as traballadoras e traballadores autónomos. A maiores de todo isto, como saben, se vai producir a comparecencia do Conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes por petición propia para informar sobre a situación xeral do servicio ferroviario de Galicia. Polo tanto, en fin, creemos que será unha comparecencia extensa e interesante dada a magnitude dos problemas que presenta este servicio na nosa comunidade. E, por último, unha vez que o Consello remitiu ao Parlamento o proxecto de lei que inclúe o pagamento en efectivo para as deduccións fiscais en libros e material escolar, a Xunta de Portavoces veu de propoñer o seu debate, a súa inclusión na orde do día por procedimento de lectura única debido á extrema simplicidade do texto, aínda que o PSOE prefería a tramitación ordinaria. Supoño que porque prefire enredar que aprobar solucións efectivas para os problemas que preocupan a xente. Este procedimento de lectura única permitirá que a norma entre en vigor antes do inicio da campaña de renda do presente ano. Deste xeito, pois, todas esas familias que optaron polo pago en efectivo de libros e de material escolar pois, poderán beneficiarse desta medida adoptada polo Goberno de Alfonso Rueda. E pola miña banda, pois, non teño moito máis que engadir, simplemente poñerme a vosa disposición por souber algunha cuestión relativa a este ou a calquera outro tema que queirades formular. No balance da metade da legislatura, os grupos da oposición din que Galicia está peor que hai 2 anos. Que valoración fai vostede do papel do SUS? Bueno, é un balance que se parece moito ao balance que leva facendo a oposición os últimos 15 anos, co cual grandes novedades non aportan ao respecto. Eu, en todo caso, creo que hai unha cuestión que é indudable. Se pode discrepar co goberno de Alfonso Rueda, faltaría máis. O que non se pode dicir é que non é coherente co programa co que concurriu as eleccións. E, polo tanto, o que estamos facendo, o que levamos facendo estes 2 anos e o que aspiramos a facer os 2 anos que nos quedan todavía é a seguir cumplindo coa palabra dada, coa palabra que lle demos aos galegos e que mereceu, ademais, o seu apoio moi mayoritario. Me parece que isto é unha novidade no contexto da política nacional e tamén en Galicia, porque o que observo é que, bueno, do Partido Socialista me gustaría decir exactamente cal é o seu posicionamento sobre calquera tema, eu o descoñezo, creo que os galegos na súa inmensa maioría tamén, e o BNG o que está a facer é unha emenda á totalidade do programa co que concurriu ás eleccións galegas, un programa que nos vendía un BDG moderado e consentidiño, que se transformou no BNG da Algarada, da movilización permanente, en un cambio que obedece a unha orde clarísima, pois explicitada, ademais, de maneira escrita e pública polos dirixentes, eses famosos coroneles da UPG, verdade? Entonces, eu agardo que en algún momento recuperen aquel talante co que decían comparecer nas eleccións e poidamos ter unha oposición coa que acordar algo e buscar solucións aos problemas reais que sufre a Galicia real e non esa Galicia negra na que parecen habitar BNG e PSDG e que, dende logo, non se corresponde co país que eu habito. Algúnha outra cuestión? Non? Nada máis? Pois moitísimas gracias e nos vemos estes días.